Pois sí, moi contento de poder seguir neste clube, co que me identifico ao 100% desde o primeiro día. O trato sempre foi maravilloso tanto para min como para a miña familia. Bueno, estou moi contento e ojalá sexan non só dous, sino moitos máis. Sí, a verdade é que sí. Igual que cando vin para aquí, tiña claro que este era o meu sitio, non? Neste momento este é o meu sitio. Bueno, dixeno moitas veces que Noi a día de hoxe dame cousas que ningún outro clube do mundo me pode dar. Lógicamente, pois eso pesa a hora de tomar as decisións. Cando un se fai maior e ten familia, pois obviamente os obxectivos personales tamén son importantes, non? En este caso, pois, poder disputar partidos na máxima categoría nacional e aínda por riba poder facelo na casa, nun clube galego co que te sintes identificado, pois a verdade é que non se pode pedir máis. Por eso a negociación, tanto esta vez como cando vin, foi moi fácil, tanto por na miña parte como pola do clube, e nada, estou moi contento. A verdade é que sí, o cariño que recibín por parte da afección, do clube, e incluso da plantilla, non? Cando cheguei, sentime moi querido desde o primeiro día, o corpo técnico co que cheguei, o que está ahora, a conexión é moi boa tamén, lógicamente, cando as cousas están así e se dan ben, pois todo é máis fácil. Sí, somos conscientes, non? Do clube que somos, do que temos ao redor, non? A competición cada ano é moito máis exixente, e sabemos que temos que loitar hasta o final. O ano pasado demostrámoslo, non? Que creendo e traballando hasta o final o equipo conseguiuno, non? A afición respaldándonos en cada partido. Este ano estou seguro que seguimos na mesma liña, non? Esperemos que acabe igual tamén. Tamén importante o que mencionabas ti de conseguir as Copas Galicia, non? Que son dous trofeos, o do ano pasado e ojalá o deste, que son importantes para o clube, posicionarse a nivel galego como un dos referentes, e bueno, ojalá esta tempada termine ben, podamos conseguir os dous obxectivos e que as próximas tamén sexan moi boas.